O Concello de Pontevedra suma 11,2 millóns de euros dos remanentes de tesourería ao orzamento para este 2022. Unhas contas que acadan así os 118,5 millóns de euros. Estes investimentos van a significar un incremento da actividade económica e do emprego e vamos con estes investimentos a mellorar equipamentos, mellorar servizos que van a significar unha mellora da calidade de vida dos veciños e veciñas de Pontevedra. Os cartos destinaránse a financiar un gran número de actuacións concretas divididas en 6 áreas. No eido deportivo empregaránse máis de 2 millóns de euros, cos que se financiarán, entre outras cuestións, as primeiras fases do pabillón de Monteporreiro e da nova nave de piragüismo nas Corvaceiras. No da iluminación continuarase avanzando na renovación LED da rede pública. Un investimento na parte urbana da cidade que anda sobre 1.489.000 euros, que colle, vamos a coller unha línea desde a Rúa da Barca, Riestra, Eduardo Pondal, hacia o sur, incluiría todas esas rúas, incluído Campo Longo, etc., ¿no? E toda a zona de San Roque. Outros 2 millóns de euros resérvanse para a renovación de casas da cultura e edificios municipais e tamén se dedicarán partidas para actuacións en infraestructuras viarias no rural e en xardíns e parques infantís. Ademais, 400.000 euros empregaránse na promoción da cidade. Son cuestións de goberno. Isto non é unha cuestión partidista na que os socios pelexan pola súa parte. Non están as cousas para iso e nunca foi esa a vontade nin do alcalde nin miña, non? Isto é un proxecto común, un proxecto consensuado para investir ali onde se necesita, dando igual a que concellería se lle adxudique, porque o importante non é quen gasta máis, senón facelo no necesario. Esta modificación de crédito aprobarase no vindeiro pleno municipal que se celebrará o 26 de maio.